do xurado popular. Grazas, Fátima, por esa última hora, pois así están as cousas agora mesmo. O futuro deste caso, Bernardo, depende agora mesmo de 9 persoas, exactamente, non? Así é, son os 9 membros do xurado popular, como ben dicía Fátima, que onte pola tarde recibiron ese obxecto de veredicto e a partir dese momento retiráronse a liberar de forma incomunicada e baixo custodia policial. Deberán responder a un cuestionario dunhas 100 preguntas para determinar o grao de culpabilidade ou a falta de culpabilidade dos 5 acusados. Neste caso, lembremos, pros que se solicitan unhas penas de entre 22 e 27 anos de cárcere. Aquí no noso país, en España, celébranse tan só un 0,1% dos xuizos con xurado popular. Pero en que consiste este sistema? Pois ben, un xurado popular está formado por 9 cidadáns titulares e outros 2 suplentes. Teñen que ser españois, maiores de idade, residir na provincia na que aconteceron os feitos, saber ler e escribir e, sobre todo, estar en facultades para poder exercer de xurado popular. E como se elixen os membros dun xurado popular? Pois a través dun sorteo público que se celebra nos meses pares e cun sistema informático. Logo abrirase un prazo da delegación e tamén hai unha serie de motivos que nos poden levar a excusarnos, a liberarnos de ser xurado popular. A pregunta: cobra un membro dun xurado popular? A resposta é sí. Un membro dun xurado popular cobra 70 euros ao día máis dietas, a estadía no hotel, o aloxamento e tamén a quilometraxe dende a residencia habitual. Este caso, o de Samuel, é un caso moi complexo, cunha gran repercusión mediática e social, xa saberían, pero hai que ter en conta unha cousa. O xurado popular emite un veredicto que ten que ser motivado punto a punto para non ser considerado arbitrario. A sentenza, iso sí, xa é competencia dun xuíz.